Imos continuar con noso traballo cos datos de tipo raster. Non podemos perder de vista que o noso obxectivo final vai ser elaborar un mapa de pendentes e orientacións nunha parcela concreta. Pero mentre o facemos, imos revisar outras posibilidades que nos ofrece Quantum GIS a hora de traballar con este tipo de datos. Comezaremos revisando os valores presentes nos nosos modelos digitais de elevacións. Para iso podemos empregar as mesmas ferramentas que se empregan para os modelos vectoriais, en concreto, a ferramenta de identificación de obxectos espaciais. Este aí, cunha frechiña que aparece no menú de ferramentas. Se prememos nela, desprégase un novo panel que ten varios modos de funcionamento. Podemos ver aquí abaixo que aparece o modo que está por defecto e o modo capa actual. Que significa isto? A capa actual, cando se refire a capa actual, se refire a que está marcada, resaltada, no panel de capas. Podemos cambiar a capa actual a que nos desexemos. Isto chamase capa actual ou capa activa. Cando está o modo capa actual activado, e nos prememos nun punto do mapa, nos ofrece información do obxecto espacial presente nese punto de espacio só da capa activa, da capa actual. Neste caso nos ofrece información só da parcela urbana porque é a que temos disposta como capa activa. Se prememos neste outro punto do espacio que non existe unha parcela urbana, non nos ofrece ningunha información. Se queremos ver os datos do noso modelo digital de elevación, podemos seleccionarlo como capa activa, premer nun punto de espacio e ver que cota está presente nese punto. Se o facemos aquí arriba, que xa pertence a outro arquivo do modelo digital de elevacións, non nos ofrece resultados. Outro modo de funcionamento é de arriba a baixo e deterse no primeiro. En que consiste isto? En vez de proporcionarnos información do obxecto espacial presente no punto da capa activa, busca os obxectos espaciais comenzando pola primeira das capas presentes no noso panel de capas ata que atopa un obxecto espacial, sexa o que sexa e sexa da capa que sexa. Se eu, por exemplo, premo neste punto, me ofrece os valores da parcela urbana presente, porque é a primeira que aparece no panel de capas, aínda que teño activa o MDT. Sen embargo, se premo neste outro punto, aí non hai parcelas urbanas, me está ofrecendo os valores dunha parcela rústica. E se o fago nesta esquina, me ofrece os valores do modelo digital de elevacións. Vai buscando obxectos espaciais ata que atopa un nas capas que temos. Outro modo é de arriba a baixo. Este é un pouco distinto. Este me vai identificar todos os obxectos presentes no punto de calqueira das capas que temos cargadas. Por exemplo, se premo neste punto, me vai ofrecer o valor do obxecto espacial da parcela urbana, o valor do obxecto espacial da parcela rústica, o valor da delimitación e o valor da cota do modelo digital de elevacións. Neste punto, que só hai dúas capas disponibles, só me ofrece dous valores. Vemos o do MDE e o da capa de delimitación. Por último, podemos escoller selección de capa. Se prememos con este modo activo nun punto do mapa, me sae un novo desplegable que me indica de cal das capas presentes quero obter información. O último punto é identificar todo, que sería análogo ao funcionamento anterior, o modo anterior. Con todas estas opcións podemos explorar tranquilamente os nosos modelos digitais de elevacións e ver a información presente en puntos concretos. Se desexamos obter unha visión máis global, o que podemos facer é acudir, vamos pechar este panel, acudir ao menú raster
miscelánea e información do raster. Se prememos aí, podemos seleccionar un dos nosos rasteres, vamos a escoller este mesmo, vamos a indicar que calcule os valores reales de min e máximo, se non fai unha estimación, empregando un intervalo. Vamos a decir que lee e amose as estadísticas da imaxe. Non lle vamos a indicar que garde os resultados en ningún sitio concreto, vai nos amosar aquí por pantalla, pero podemos indicarlle que os guardara como un informe en algún arquivo. Teríamos que indicarlle a ruta ao arquivo. Dámoslle a ejecutar. E unha vez que procesa o raster, vemos que se desprega un novo panel. Por un lado nos indica a ruta ao arquivo temporal que creou. Se queremos acceder todavía podemos, simplemente habría que buscarlo nesta ubicación e copialo, aínda que non indicáramos ningún arquivo de saída estrictamente, ou senón premer aquí en información da capa e se nos abrirá unha fiestra do navegador con información sobre o noso raster. Alguna información xa coñecemos, nos di que tipo de raster é, que formato de arquivo, onde están situados os arquivos fonte, o tamaño, o número de filas e columnas, o sistema de coordenadas. Lembremos que tuvemos que indicarlo nós porque por defecto non queda almacenado neste tipo de arquivos, os orixes, o tamaño das celdas, as coordenadas do arquivo, das esquinas do arquivo, as coordenadas do centro e unha serie de estadísticas, o valor mínimo, o valor máximo, a media e a desviación estándar. Tamén nos indica cal é o valor de sin datos, este que mencionábamos que non era un valor real, senón era para indicar a ausencia de dato na celda. Con isto podemos elaborar pequenos informes ou facernos unha idea pois da altitude media, por exemplo, dunha zona, se desexamos. Ben, pechamos este panel, imos desactivar estas capas. Cando non están marcadas aquí, se di que están desactivadas. É importante desactivar, por exemplo, os WMS para evitar que mentre nos vayamos movendo e non os necesitemos este descargando imaxes continuamente a internet, o que vai facer que quanto un GIS se mova máis lentamente e que consumamos máis ancho de banda en peticións inútiles. Víamos que tiñamos un problema, tiñamos 2 MDTs na nosa zona de traballo, pero queríamos fusionalos nun. Para facer iso podemos acudir ao menú raster, miscelánea, e aquí teríamos dúas posibilidades. Por unha banda, poderíamos construir un raster virtual. Un raster virtual non é un raster real, non vamos crear un arquivo novo de tipo raster, senón que vamos crear un pequeno arquivo de texto que vai conter información sobre todos os rasters que compoñen a este raster virtual. Neste caso, solo contería un pequeno arquivo de texto que indicaría que o raster virtual está composto polos nosos dous rasteres orixinais. Por que se fai isto? Se fai isto para evitar ter rasteres moi grandes. Cando teñamos rasteres moi grandes, se encima volvemos a fusionalos, vamos consumindo moito espacio de disco e ás veces non é operativo. O GIS é un gran consumidor de datos. Podemos chegar a ter enseguida moitos datos para poder traballar con el. Entón é unha técnica que se emprega ás veces. Nós non a íbamos a utilizar, simplemente vamos ás opcións que aparecerían. Prememos en construir raster virtual, teríamos que indicarlle neste primeiro seleccionable que capas de entrada queremos empregar. Premeríamos aquí,
seleccionaríamos, no noso caso todas, ou os que quixéramos, aceptaríamos. Poderíamos escoller se queremos que cada un dos elementos de entrada este nunha banda separada. Lembra de que falábamos de banda ou multibanda. Neste caso, por exemplo, se nos o quixéramos facer, non o faríamos, diríamos que van todos xuntos. E poderíamos indicar a ruta do arquivo de salida. Simplemente aquí teríamos que indicar a ruta. Nós non imos facer, pero que saibades que existe esta posibilidade. Pola contra, vamos a volver a raster, miscelánea, imos ir ao menú combinar. O menú combinar nos permite crear un novo raster, esta vez sí que crearemos físicamente un novo raster, non como anterior, que era virtual, non existía realmente, que é a combinación dos rasters que nos indiquemos. O primeiro que hai que indicar son que rasters queremos mesturar. Indicamos estes dous, aceptamos. Nos parámetros avanzados vamos a indicar os valores de sin datos. Sabemos que eran -999. Os píxeles de entrada, que os que atope como -999 os trate como sin datos, e para a saída que faga o mismo. Así nos axustaremos as mesmas especificacións. E por último, ainda que hai máis opcións non as imos empregar, vamos indicar a ruta do arquivo final, ¿no? Entonces prememos nestes 3 puntos e damos ya Save to File. Todavía non está traducido este menú, indicaría guardar arquivo. Temos que escoller a ruta e darlle un nome ao arquivo. Se nos di que nos vai xerar un arquivo de tipo TIFF, non é o mesmo co que traballamos hasta agora, pero sigue sendo un arquivo de tipo raster. Damos a guardar e aquí deixamos marcado abrir o arquivo de salida despois de executar o algoritmo. Eso vai facer que nos cargue automáticamente, según remate o proceso, este novo arquivo no noso panel de capas. Prememos. Levalle un pouco. Vemos que remata, nos indica feito. E nos sae un aviso de que o sistema de referencia non está definido. Ben, pechamos, vemos que aparece aquí o arquivo combinado, imos facer un zoom a él, e se o desactivamos, vemos que efectivamente se superpuxeron as capas. Este problema que nos di de que non está definido o sistema de referencia podemos solucionalo tamén. É convinte que o fagamos. Cando xeramos arquivos de tipo raster, sobre todo cando manexemos este formato TIFF, que é o que manexa por defecto, é convinte que lle indiquemos o sistema de referencia. Pero non chega con definirlo como sempre, botón dereito, establecer sistema de referencia, senón que temos que ir, e isto é moi importante, o menú raster, proyecciones, asignar proyección, escollemos a nosa capa de entrada e indicámoslle cal vai ser o seu sistema de referencia. Dámoslle a ejecutar en segundo plano e estaría listo. Isto vai evitar que no futuro teñamos problemas a hora de procesar este arquivo. Repito, é importante facelo, sobre todo cando xeremos TIFFs a partir dos algoritmos. Tamén poderíamos, como vimos neste menú, raster, proyecciones, con var, reproxectar, é dicir, cambiar o sistema de proxección a outro distinto. Podemos cambiarlo, por exemplo, o 25830
que é oficial no resto da península. Simplemente o que faríamos sería cambiarlle a proxección, non? Pero xa non nos serviría para os nosos cálculos aquí. Unha vez feito isto, xa non precisamos estas capas, podemos eliminalas, botón dereito, remove layer, dámoslle e nos di se queremos eliminar unha entrada da lenda. Dicimoslle que sí. Ollo, eliminar unha entrada da lenda non significa borrar os arquivos orixe, sigue estando presente, simplemente deixa de estar cargadas estas capas no noso proxecto. Dámoslle a eliminar entrada da lenda e xa estaría, nos quedamos só co combinado. E bo, como sempre, que rematamos unha etapa, guardar o proxecto.